Ramón Cunqueiro é un dos autores máis importantes da literatura galega, eu diría que da literatura universal do século XX. A súa forma escritural ten, polo menos, algo que ver co que eu tantas veces intento escribir. Recoñecemento de Harold Godwinson. Unha noite de cinza caiu sobre da terra. As lanternas andaban soas por entre os mortos e nas feridas do máis ferido de todos, Edith Swainholmes poñía a luz violeta dos seus ollos, por se aquel era Harold, fillo de Godwin, que ela amara tanto. E aquel mesmo era a boca pola que saía un fío de sangue pousada na boca terrea dunha toupeira. Viña de lonxe o canto do mar. Edith sentouse a carón do morto e cun fío branco que tirou dos seus soñares comezou a tecer un pequeno pano para tapar os ollos do rei. Escoitábase a mar e máis as follas secas do bosque arremuiñando nos camiños entre os outeiros. A derradeira caricia de Edith foi aquel calado tecer perto do morto e cando saía a lúa mesturou os fíos azues da luz da viaxeira cos seus. As agullas iban e viñan en silencio, as mans movéndose como quen anaina un neno, asegurándose de que aquel morto era Harold. O mirar violeta de Edith adentrábase máis e máis nas escuras feridas, recoñecendo o sangue do amante e máis a morte. Así foi que Edith xa estaba cega cando lle preguntaron quen entre aqueles 60 dúcias de mortos era Harold. Este, dixo, sinalando a tentas que facía cantar os reis señores nas noites de verán, cando me dibicaba e me decía: Swainholmes, colo de cisne, envelleceremos xuntos, pero ti máis lentamente.